Mara, eu queria te preguntar acerca do repertorio que tedes, porque despois de tantos anos a verdade é que teño curiosidade. Ui, temos libretas de pezas. A verdade é que como pasaron moitas profesoras, algún profesor tamén, pola asociación dándonos clase, pois a verdade é que todos foron aportando pezas de toda Galicia. O que pasa é que sí que nos últimos anos démonos conta que co que máis, non máis cómodo, a ver, que non se interprete mal, senón que polo noso xeito de cantar, que o que mellor facíamos era transmitindo as pezas das nosas aboas e da zona, non? Porque é o noso xeito de falar, de relacionarnos e de cantar. Entón, a tal hora, o noso repertorio basicamente é do Concello de Malpica, pode haber algunha peza de Baldaio, de Lema, pero basicamente é de Mens, de Seaia, temos de Limiñoa tamén, que ainda que é de outro concello, pero casi é como se fora de Malpica, porque está aí pejadiño, de Cambre, de Cerqueda, de Seaia, de Niñóns, de Brantoas, de todo o concello de Malpica son as nosas pezas. Además que hai un montón de material aí, É moito material que hai que Claro, porque moitas veces espallar, pensamos que é a Jota de Cerqueda ou a Muñeira de Cerqueda. Non, hai moitas. hai moitas variantes de melodías, non? E vos facedes... Unha mesma señora podeche cantar a jota de varias formas, o sea, podes ti elixir a melodía que máis che guste, entón tirar de aí e rescatar e que non se perda. Claro, hai material para aburrir. O sea, nunca vos cansades de cantar cousas da vosa zona. Pois non. E son as que nos acordamos as letras. Sí. Porque a mellor enseñanos outras nos acordamos. E como as vellas tamén. Bueno, estivemos falando de tanto repertorio e tantas pezas e tal, e vos vindes para aprender algunha peza, non? Bueno, por daquelas nosas compañeras van nos tocar o maneo de Dolores de Martiño, da abuela de Susana, que se lle recolliu, bueno, fai moitos anos, evidentemente, e que é moi bonito, creo que un maneo sin baile, non? E non sei se queres bailar comigo. Oh, pero por favor, sería un honor. Pois veña. Estamos daquela, veña. Aquí llegamos, señores, dispuestos para cantar. Somos rapazas normales, non habemos de faltar. Somos rapazas normales, non habemos de faltar. Que bonito que este legado que siga vivo en vos. Sí, a ver, a verdade é que houve un parón aí, os nosos pais, pois, foi os levón ese que se cortou a transmisión, e agora estamos nós intentando, pois, eso, que non se perda, e os que son nais, pois, transmitindo ás súas fillas, e, bueno, así non, pois, a todas as rapaciñas que veñen aquí á asociación, que para nós é un orgullo velas despois nas foliadas bailando e tocando. Os meus fillos, os nosos fillos, van saber o que hai, aunque non sigan. E con iso, xa é un gran traballo feito. E que nós non tivemos esa oportunidade, nós, gracias a que o descubrimos por nós. Bravo!